Ben, continuamos co resume das diferentes ponencias que tiveron lugar no curso de avaliación formativa que o profesorado da EOI de Santiago fixo na Universidade Metropolitana de Oslo. Concretamente, vamos agora penso que a última das presentacións que tivo lugar o día 5 de abril. Entón, esta presentación foi sobre feedback correctivo dende a investigación á práctica foinos dada por online por Sofía Llanou. Sofía Llanou é doutora, traballa na Universidade de Chipre, creo que ensinando linguas, creo que ensina grego moderno. Basicamente na súa presentación fixo dúas cousas. En primeiro lugar, fixo unha clasificación en categorías dos diferentes tipos de feedback correctivo, tanto oral como escrito. Despois, ao final, dounos uns consellos ou intentou darnos algunhas pautas, algunhas xa se incluíron ao longo da presentación, brevemente, sobre que facer co feedback correctivo baseado na investigación. Entón, foi unha presentación un pouco máis académica que algunhas anteriores, moi clasificatoria, pero bueno, tivo o seu interese. O feedback correctivo é un problema ou é un asunto, non me gusta a palabra problema, que debatimos moito os docentes de linguas. Claro, o problema é cando hai que corrixir o alumno, o tratamento do erro, non como se corrixe o alumno e cando se corrixe o alumno. Bueno, a intuición esencial é que non hai unha talla única que vala para todas as circunstancias e para todas as persoas, non? Normalmente tes que adaptar ese feedback ás circunstancias específicas, aos obxectivos específicos que estás traballando nese momento e as características do alumnado, a como pensas que vai a reaccionar psicolóxicamente o alumno ante diferentes tipos de feedback. Entón, claro, estas son cuestións que nos preocupan moito. Entón, bueno, vamos alá ca presentación. Entón, para empezar, logo de algunhas consideracións teóricas, a profesora Ionou explicou, basicamente, que hai tres tipos de feedback correctivo: o oral, o interaccional, o escrito. Entón, a maior parte deles son bastante obvios, pero moi brevemente. Entón, o oral é pois calquer sinal oral na que o profesor lle indica ao discente que houbo algún tipo de erro. O interaccional é parecido, pero normalmente, como xa di a palabra interaccional, ten lugar no contexto dunha interacción, dunha conversación. Entón, de novo, tamén é pois unha resposta a algún tipo de erro lingüístico ou de expresión comunicativa inaxeitada que fai o discente no medio dunha conversa. O escrito é, pois, de novo, pois, as diferentes formas en que un lector pode responder a un texto producido por unha persoa que escribe nunha segunda lingua, indicando que algúns tipos dos usos que se fixeron no texto non son os axeitados ou non se adecúan ás expectativas da lingua meta. Non? Por exemplo, comentarios, preguntas, suxerencias. Vale, empezamos co feedback correctivo oral. Entón, aquí basicamente hai dous grandes tipos e dentro de cada un dos dous grandes bloques hai a súa vez subtipos. O sea, os dous grandes bloques pode ser reformulacións por un lado ou o que eu chamei entradas. Eu intento de traducir prompt, que non é exactamente entrada no sentido de entradilla, de darlle algo ao alumnado para que el ou ela vayan sacando, vayan tirando, non? Como a entrada que che dan no teatro cando esqueces a primeira frase do teu monólogo, do teu diálogo. Entón, esos son os dous grandes tipos, reformulacións e entradillas. Despois tes subtipos, vamos a ver moi rapidamente. Entón, empezamos cas reformulacións. Entón, basicamente, aí tes dous tipos de cousas que podes facer. A primeira delas é a corrección explícita. Entón, a corrección explícita é obvia, non? Dislle claramente ao alumno que cometeu un error e indícase cal é a forma correcta, non? Por exemplo, he has catch a cold, di o alumno, e ti dixe not catch, caught, non? Dixe que cometeu un error e daslle a forma correcta. A remodelación, chamei no recast, podo chamar reformulación, pero reformulación xa é
o reformulation do primeiro. Neste caso, consiste en que o profesor repite a frase que fixo o estudiante cambiando simplemente a parte equivocada, non? Entón, I go to the movies yesterday, di o alumno, o error é o tempo verbal, go, o profesor responde, I went to the movies yesterday. Non? Normalmente as remodelacións comentábanos a profesora que funcionan ben no discurso da clase, non? Porque non interrumpen a comunicación e manteñen a atención dos estudantes enfocada no significado, non? E tamén dan pois a andamiaxe que necesita o estudiante para mellorar participar de xeito exitoso. Vale, estas eran as dúas reformulacións. Logo temos as entradillas, non? Os prompts. Bueno, non vamos a entrar en detalle, pero as remodelacións hai varios tipos. Incorporada, cando faz como unha frase na que incorporas a afirmación do alumno, pero cambiándoa, embebida, insertada. Por exemplo, I go to the movies yesterday, you went to the movies yesterday, aislada, bueno, non necesitamos entrar neste tipo de detalles. Pasamos ás entradillas, non? E dentro das entradillas temos 5 diferentes tipos. Entón, en primeiro lugar, está o feedback metalingüístico. Entón, o feedback metalingüístico inclúe comentarios, información, preguntas relacionados co carácter axeitado ou non da produción do estudiante, pero non o esencial é que aquí non damos a forma correcta, ou seja, damos indicacións lingüísticas de cal pode ser a orixe ou o foco do erro, pero sin dicirlle o erro explícitamente. Por exemplo, di o estudiante o exemplo de antes, I go to the movies yesterday. Podes dicir, no, go past tense. O sea, indicas que é un erro de tempo gramatical, de tempo verbal. Bueno, eso metalingüístico. Logo tes a elicitación, non? Por exemplo, a elicitación, pois o que busque elicitar, pois convencer o estudiante de que emita a frase correcta ou que corrixa. Que máis tes? Tes a clarificación. Entón, na clarificación, por exemplo, o docente finxe non entender, entón solicita unha clarificación, a veces cunha pregunta, non? Por exemplo, I go to the movies yesterday. You did what yesterday? Non? A repetición é cando repites parte do que dixo o estudiante, pero repites con entonación ascendente o que fixo mal. Por exemplo, yesterday I go cinema. I go? E finalmente, pois, bueno, as pistas non verbais. Por exemplo, as pistas non verbais pois son xestos, expresións faciais, que fas ca cabeza apuntando co dedo. Por exemplo, yesterday I go to the cinema e apuntas co dedo cara atrás, cara a espalda, non? Como indicando, antes, no pasado, non? Bueno, a elicitación non vos digo un exemplo, pero salto atrás de novo a elicitación. Entón, aí, como empurras ao estudiante a que diga a forma correcta? Entón, pois, por exemplo, o estudiante dixo ese erro. I go cinema. Entón, yesterday I go cinema. Ti diríaslle algo así como, yesterday I... E deixas así o oco para que o estudiante encha. Ou poderías dicirlle que o repita, non? Yesterday I go cinema. Can you say it again, please? E bueno, eses serían todos os tipos de feedback correctivo oral. Bueno, logo explicounos a ponente pues, algunhas preocupacións que son entre os profesores, por exemplo, cando hai que dar o feedback. Debería ser inmediato ou deberíamos retardalo, retrasalo un pouco. Normalmente aquí a opinión é que é mellor que sexa inmediato, non? Antes, sobre todo para evitar que fosilice o erro, canto antes
fagamos a corrección, sobre todo se acabamos de explicar a área ou se vamos a explicar de novo o concepto lingüístico, pois aí debería vir rápido, non? Canto antes mellor. Idealmente o feedback acompañado de instrucción. Entón, explícito ou implícito, tamén unha preocupación. Como víamos que había dúas grandes clases de feedback oral, cal é mellor, a reformulación ou as entradillas, entón, bueno, son preguntas, bueno, ás veces as respostas varían, non son de todo claras. E, bueno, aquí puxonos esta imaxe moi ilustrativa, profesora, que a mí me resultou moi interesante, porque presenta todos os problemas que sempre o profesor se plantexa cando está pensando en dar feedback. Vou a desanimar o estudiante, vou a poñer, sobre todo se é un estudiante con dificultades ou débil, vou non poñer nunha situación embarazosa, na que non é capaz de dar a resposta correcta e se vai a sentir intimidado e o mellor despois pois vai a deixar de vir a clase ou vai a deixar de querer participar porque quere evitar estas situacións intimidatorias. Corto a fluidez cando quero corrixir. Que é máis importante, a fluidez ou a corrección? Entón, bueno, son preguntas habituais. E, bueno, tuvemos algunhas respostas aquí, pero, bueno, só algunhas. Podrían ter sido máis ilustrativas, penso. Bueno, despois de explicarnos todos os tipos de feedback correctivo oral, explicóusenos todos os tipos de feedback correctivo escrito. Neste caso había máis ou menos os mesmos. Algúns solápanse os uns aos outros. Entón, por exemplo, tes focalizado ou non focalizado. Entón, non focalizado, bueno, non focalizado, non eres tan detallado, non te paras tanto, non? Isto pode ter ventaxas e desventaxas, non? Pode ser non moi efectivo cando queres que o estudiante mellore cousas específicas, pero, bueno, pode ser ás veces mellor no longo prazo. O focalizado, pois, entra en moito detalle, non? E permite ver múltiples correccións do erro, máis intensivo, non? Se queredes. Directo versus indirecto, bueno, este é moi claro, pois tes o texto escrito, o directo directamente mete as palabras correctas e indica onde incluílas, ou pode utilizar marcadores, por exemplo, vermello para erro e unha frase en azul coa corrección, suxerencias, etc. Mentras que o indirecto simplemente pois, indicaría no texto que hai un error nalgures, pero o estudiante ten que decidir cal é o erro e resolvelo. O mellor indicas, por exemplo, que falta unha palabra ou que a palabra é incorrecta, pero non aclaras. De novo, cal é mellor? Pois cada un ten as súas cousas, non? O directo, por exemplo, funciona mellor cando o estudiante ten máis dificultades, cando non é capaz de detectar os erros, é máis inmediato, e o indirecto pois anima máis ao estudiante a ser autónomo, a que faga hipótesis, a que se experimente, a que reflexione máis. Probablemente sexa mellor a longo prazo, pero require un estudiante con maior nivel. Metalingüístico, de novo, pois igual que o metalingüístico oral, non? Indicamos que hai un problema, non dando a resposta correcta, sino indicando a clase de problema, o mellor a área gramatical ou etcétera, que é a que está tendo o problema. Das información lingüística arredor do problema. Bueno, elicitativo, exactamente igual que o outro, pois indicas que hai o problema nalgúna parte e intentas animar ao alumnado a clarificalo. Podes dar feedback oral sobre un texto escrito, por exemplo, podes enviar o texto con ou sin correccións e añadir un vídeo onde explicas un pouco os erros que se cometeron. Que máis? Bueno, tes o electrónico, entón isto pode ser automático, hai software que xa corrixe o texto e che indica en vermello cales son os erros, ou pode ser video feedback por parte do profesor,
ou video feedback máis feedback escrito, por exemplo, utilizando Screencast-O-Matic ou algunha destas ferramentas electrónicas. Grammarly, bueno, hai o propio Microsoft Word. Comentarios, pues, o comentario fala por sí mesmo, é dicir, elaboras un parrafiño, un texto, onde explicas, onde comentas as cousas boas, as cousas malas que fixo o estudante, casi como unha mini carta. Finalmente, as reformulacións, pois, buscan que o estudante corrixa os erros, polo tanto, bueno, pois o estudante reformula, ti indicaxeslle os erros, e despois ten que reformular, ten que reescribir o texto outra vez o alumno, o discente, pois facendo os cambios necesarios. Pero son eles os que teñen que decidir cando e onde corrixir na maior parte dos casos, non? Recomendacións, pois pasamos ao práctico. Entón, pois algunhas cousas que si di ou que si nos dixo a docente que fixéramos. O focalizado é mellor que o non focalizado, entón, como regla xeral. Outra cousa é os estudantes deberían ser conscientes, non é necesario, nin é bo necesariamente que agachemos que os estamos corrixindo, non? Entón, hai que facelo explícito. Non deberíamos ter medo a corrixir os erros dos estudantes. Normalmente, claro, por exemplo, se é feedback escrito, vai a ser obvio que estamos dando feedback correctivo, pero no caso oral, moitas veces, dependendo de como fagamos, non é explícito. Máis cousas, hai que adaptarse aos discentes. Bueno, isto parece obvio, isto de feito repetiu no último punto, pero a idea é, tes que variar, tes que ver que estrategias funcionan con cada aprendiz específico, non? Ou, por exemplo, podes empezar con formas máis implícitas e se ves que o estudante non é capaz de facer a corrección, podes mover a formas máis explícitas, non? Automático retardado, por exemplo, oral, o escrito é casi sempre retardado. É moi difícil facer o escrito en directo, aunque na charla do ponente anterior si vimos que podes facer a actividade na clase e ir saltando, sobre todo se analizas un aspecto en concreto. O oral podes escoller entre facelo automático ou facelo retardado. Non nos aclarou a ponente cal era mellor das dúas opcións. Eu supoño que as dúas teñen as súas ventaxas, pero o automático seguramente sexa mellor. Canto máis próximo ao erro, é o que nos daban a entender, mellor. Evitar que fosilice. Darlle tempo ao estudiante. Isto xa o viramos no noso propio PFPP. Cando pedimos a resposta ao estudiante, moitas veces esperamos moi pouco a que dé a resposta correcta. Entón, hai que dar o seu tempo e o seu espazo ao estudiante para que asimile o feedback e para que intente reaccionar baseado nese feedback, non? E tamén temos que respetar que en certas circunstancias o estudante pois non se vea capaz ou non queira de realizar a corrección nese momento, temos que saber deixalo pasar. Bueno, no one size fits all, temos que ser conscientes de que non hai unha varita máxica, de que, bueno, isto é unha obviedade, xa o sabíamos, pero bueno, é importante, non? Non hai hai que variar o quen, cando, como corriximos, tendo en conta tamén os aspectos afectivos e cognitivos do estudiante específico, non? De saber como aprende este estudante e como se sinte cando damos ese feedback. Que nos levamos disto? Bueno, foi un pouco demasiado, para o meu gusto, non é malo que pero demasiado clasificatoria e pouco práctica, porque algúns dos consellos que dá son moi vagos, moi xenéricos ou moi obvios, non? Entón, bueno, polo menos unha cousa útil é ter unha visión taxonómica de todos os tipos de feedback correctivo, telo claro na cabeza para saber como son e que posibles ventaxas e desventaxas ten cada un. Eu creo que tuvemos outra ponencia sobre feedback correctivo en sesións seguintes, entón volveremos a este tema. E, bueno, algúns dos consellos de que facer, pois algúns son útiles, quizáves os que son menos de sentido común ou os que máis me sorprenderon foron o foco que debe de estar no feedback focalizado e facer a corrección explícita, non?
non preocuparse demasiado nese sentido, aunque de novo depende do estudiante, en dicir, en facerlle sentir ao estudiante que cometeu un erro que hai que correxir. E iso é todo por hoxe.